Para a continuación, o secretario do Concello, José López González, vai dar lectura á acta do xurado desta 15ª edición do Premio Manuel Rodríguez. Acta da Constitución do Xurado, 15ª edición, certame literario Manuel Oreste Rodríguez López. Reunidos no Salón de Sesións do excelentísimo Concello de Paradela, sendo as 12h30 do día 9 de abril de 2010, o xurado formado polos señores don José Manuel Mato Díaz, alcalde do Concello de Paradela como presidente, don Santiago Rodríguez López, fillo do homenaxeado, don José Carlos Rodríguez Andina, xefe territorial de Lugo da Consellería de Cultura e Turismo, don Xesús Mato Mato, crego, don Xulio Xil Ramil, funcionario da Delegación Provincial de Cultura e Deporte, e don Xavier Rodríguez Barrio, escritor como vocais, e don José López González como secretario do Concello que da fe do acto. Constituído o xurado en forma e coa ausencia de don Xavier Rodríguez Barrio e don Santiago Rodríguez López, procedeuse a efectuar unha valoración de evolución experimentada polo certame literario desde a súa creación, cumprindo a súa 15ª edición, orixinando un balance altamente positivo, tendo en conta a dotación económica do premio e o carácter do pequeno municipio rural do Concello que ano tras ano produce unha maior participación tanto de escritores nacionais como estranxeiros, fundamentalmente dos países latinoamericanos, motivado en grande medida polo feito de que as obras premiadas e as tesis son posteriormente publicadas, o que supón un importante esforzo para o Concello de Paradela. Destacar a dificultade do xurado pola cantidade e calidade das obras presentadas, xa que media dúcia de obras poderían ser obxecto de premia en ambas as categorías. Presentaronse un total de 215 obras, 107 na categoría de poesía e 108 en narrativa. Das 107 obras na categoría de poesía, 90 están escritas en castelán e 17 en galego. No apartado de narrativa, das 108 obras, 12 foron escritas en galego e 96 en castelán. A continuación, o xurado procedeu a calificar as obras e, atopadas conforme as bases no seu día aprobadas, o xurado por unanimidade dos membros presentes acorda, primeiro, outorgar o premio de poesía a obra presentada baixo o título Caderno de Lisboa. Aberto sobre, compróbase que a obra pertenece a dona Enma Pedreira de A Coruña. Asimismo, o xurado otorga dous accésits no apartado de poesía, accésit a obra presentado baixo o lema El precio de la libertad, titulada tan solo por ser mujer. Aberto sobre, compróbase que a obra pertence a don Manuel García Díaz Pintado de Membrilla, Ciudad Real. Accésit a obra presentado baixo o lema Ronchi Áurea, titulada Defensa da domesticación. Aberto sobre, compróbase que a obra pertence a dona Rosa Piñeiro Fariña con enderezo en Santiago de Compostela. Segundo, outorgar o premio de narrativa a obra presentada baixo o lema Vendimiador, titulada Sibila e Ada Mayor de la Ribeira Sacra. Aberto sobre, compróbase que a obra pertence a don Pepe Pol con enderezo en Montefurado, Lugo. Así mesmo, o xurado acorga otorgar dous accésits no apartado de narrativa, accésit a obra presentado baixo o lema Xoaniña, titulado A Meiga do Xiabre. Aberto sobre, compróbase que a obra pertence a dona María Carballo Rivas de Meis, Pontevedra. E o segundo accésit a obra presentado baixo o lema Por Gaia, título O paquete do emigrante. Aberto sobre, compróbase que a obra pertence a dona Mercedes Blanco Iglesias de Vigo. E para constancia do tratado, levántase a presentar acta por sextuplicado exemplar que asinado por todos os membros en Paradela na data reivindicada, sendo as 13h30 do que eu como secretario dou fe. Vai se proceder a continuación a entrega dos premios por orden mencionado na acta polo secretario do xurado e secretario do Concello, para logo invitar os premiados presentes que vean un anaco da súa obra. En primeiro lugar, entrega de premios de poesía. O primeiro premio foi para a obra Caderno de Lisboa, presentado por Enma Pedreira da Coruña. Recibe premio metálico e diploma. Entrega o premio Darío Xoan Cabana, membro da Real Academia Galega de Escritor. Os que recibiron o accésit en poesía non están presentes,
nin o docente de Membrilla, Ciudad Real, Manuel García Pintado, nin Rosa Piñeiro Friña de Santiago de Compostela, para selles chegar con posterioridade o correspondente diploma. En narrativa, primeiro premio para Lema Vendimiador, obra Sibila e a Maior de la Ribeira Sacra, autor Pepe Pol de Montefurado, Quiroga, Lugo. Vai entregar o premio José Carlos Rodríguez Zambina, que é o xefe territorial da Consellería de Cultura e Turismo na provincia de Lugo. Nos accesis no a María Carballa Rivas de Meis Pontevedra está en camiño, esperamos que chegue, cando chegue recibirá o seu diploma. Comprendemos que a circulación está como está e o tempo está como está. Para quen non coñeza estes itinerarios, pois é máis difícil ainda, por lo tanto comprendemos que chegue un pouco de Santiago. Accesi para Mercedes Blanco Iglesias, de Vigo, Lema Gaia, obra O Paquete do Emigrante. Recibe o premio de mans de Xesús Marto, o psicólogo grego e fillo predilecto do Concello de Paradela.